summertime. Este martes foi presentada a sexta edición do Outono Kodax Festival, que ten como estrelas a Lee Fields e Martha High, dúas das grandes voces do soul contemporáneo. O festival amplía o tempo entre concertos e durará desde o 7 de outubro ata o 12 de novembro e duplica o número, combinando a Sala Capitol cun formato máis íntimo, como explicaba Javier Freire, un dos organizadores. Como gran novidade nesta sexta edición, e a diferencia das 5 anteriores, o festival desenvolverase nas 3 citas habituais en Santiago na Sala Capitol, pero sumará outras 3 datas, nunha nova sala compostelá, a Sala Riquela. Un novo espazo que pronto terá abertas as súas portas ao público, e no que Outono celebrará 3 concertos adicionais nun formato máis íntimo, que permitirá ao público desfrutar máis de preto destes xéneros: a improvisación, a cercanía, a interacción cos músicos, tal como se facía nos antigos clubes. Deste xeito, o Outono desenvolveránse en 6 datas e 3 fins de semana, dos meses de outubro e novembro. Concretamente, o 7 e 8 de outubro, 7 e 8 e o 28 e 29 de outubro e o 11 e o 12 de novembro. Martín Kodak segue sendo o patrocinador principal xunto con Gadis, Pousadas de Compostela e un centro de locais da cidade nos que, por facer compras co Rock and Porte, un pode obter un pase directo aos concertos. A responsable de marketing de Martín Kodak, María Garrido, agradecía o traballo de Raíña Producións que fan que cada ano o festival estéase convertindo dun dos mellores do sur de Europa. Bueno, pouco máis que decir que un wow tremendo, non? Cada ano o festival é máis espectacular, non é casualidade, senón que fruto dun traballo intensísimo durante todo o ano, tanto de Raíña como de Fran e Reixa, no que están intentando buscar a nosa sorpresa e a nosa satisfacción, non? Contar con estrelas deste tamaño, deste calibre a nivel internacional é un privilexio para a nosa cidade, é un privilexio poder compartir cartel con eles. Tamén creo que é moi interesante, moi importante esa paixón que teñen de intentar sempre que nese cartel estean nomes galegos, que son grandes promesas e grandes realidades do noso panorama musical, non? Xente que pasou estes anos polo Outono Kodax que foron sorpresa, actualmente xa teñen unha carreira moi recoñecida no panorama cultural nacional. Nós seguiremos apostando porque creemos que este camiño non pode ser mellor. Simplemente queremos felicitarvos polo traballo feito nestes anos, animarvos a seguir nesta liña, que creo que é moi interesante non só para o ciclo en sí, senón tamén para esta cidade, non? Porque ao final localiza Santiago de Compostela como un dos núcleos máis importantes deste estilo musical en España e probablemente no sur de Europa. Fran Villasenín explicaba o complicado de traer a estes artistas que os obrigan a pensar con 2 anos de antelación e a importancia de ter a alguén como Lee Fields en Compostela. Bueno, hoxe estamos presentando a sexta edición, pero xa temos grupos pensados para a sétima edición, claro. Sabes? Porque isto é leva moito tempo de traballo, non te podes quedar aí estancado. E como decía Xavier, pois este ano temos a un artista pois que como outros tardou moito tempo en ser recoñecido. Lee Fields con Charles Bradley é un dos grandes da música soul actual, é un artista que ten 65 anos, 5 discos, bueno, no 69 empezou, pero o recoñecemento del pois foi fai uns anos. Como dato curioso, pois Sharon Jones, que é a grande do soul femenino ahora mismo, Sharon Jones foi unha das coristas de Lee Fields na súa primeira época. Martín Calviño, pola súa parte, destacou a importancia tamén da outra gran figura do cartel, Martha High, unha muller que comenzou traballando, nin máis ni menos que con James Brown. Seguimos apostando no Outono por esas grandes voces do soul e esta vez temos a Martha High compartindo cartel con unha banda siciliana que son Virginia Brown and the Shameless. Martha High é unha desas lendas vivas que habita mostrar no Outono, foi compañeira artística de James Brown durante 30 anos. De feito, compartiron xiras durante moito tempo hasta que ela decidiu empezar o seu percorrido a súa carreira en solitario. Pero foi en 1995 cando Maceo Parker a recoñeceu e invitou-na a participar nunha xira e foi cando tuvo ese recoñecemento individual a partir de 1995.
Marta High estará ca súa banda aquí e repasará os grandes clásicos do soul. Ao ciclo únense os míticos The Pretty Things, considerada a mellor banda británica de rhythm and blues de todos os tempos, a fascinante mestura de ritmos afrocubanos e rhythm and blues dos sicilianos Virginia Brown and the Shameless, a elegancia de Luke Winslow como líder dos novos tradicionalistas de Nova Orleans e os poderosos sons dos cataláns Wax and Boogie e os asturianos Trastornados redondean esta sexta edición do festival. Fiel tamén ao seu compromiso coa música feita en Galicia, o Outono Codax inclúe no seu cartel a The Hellbakers e a Andrea and the Black Cats, un cartel de auténtico luxo que fai que outubro tarde en chegar.